estamos aquí co fachófono cibernético para facerlle unhas preguntiñas a Xaquín, o batería do Rapan. Xaquín, como estás? Hola, moi ben. Estás listo para este cuestionario que che vamos facer? Creo que sí. Bueno, pois vamos alá. A primeira pregunta é a que lle facemos a todo o mundo, que é: a quen ou a que lle prenderías lume? Wow. Pódese ser políticamente incorrecto. O que queiras, o que queiras. Non pode serlo tanto. Merda, xa me pillaste. Nada, di o que queiras, senón despois poñemos un pi de fondo. A fogueira de San Juan, solo. Vale. O sea, pondríaslle lume a fogueira. A fogueira. Genial. Vale. No, de pequeno, sin querer, unha vez queimei un palleiro e castigaronme moito, non quedoume mal recuerdo. Quedouche trauma. Quedoume trauma. Con que grupo dos que veñen ao asalto te sintes identificado? A ver, sempre con Monolius. Ainda que a mecánica tamén, ese actitud de festa, e que os Monolius tamén teñen moita festa. Tendes moita festa aí no asalto, Sí. Eu diría con mecánica e Monolius. Genial, pois mira, xa que falas do asalto, iba che preguntar se viñaches algunha vez ao asalto. Pasei unha vez, non fun capaz de aparcar, o sea, pasaba de casualidade, xusto cadrou de que era o asalto, e non fun capaz de aparcar, e agobiaime e marchei, e non quedei. Claro que ven moita xente. Bueno, entonces, podoche preguntar que esperas que sexa a festa? Como esperas que sexa? Eu espero unha festa moi enxebre, me dixeron, de moi bo rollo. Eso sempre. Con moita xente, pouco sitio para aparcar. Eso xa o descubriches ti. Sí, pero sobre todo unha festa enxebre, diría. Espero me vaya. Vale. Bien, eu deso, mellor non che digo nada, que sea esa sorpresa. Algo me contaron, Se tes algunha anécdota divertida nalgún dos teus conciertos, dos conciertos que tivechedes? Algo que se che veña a mente así de primeiras. Algo divertido. Bueno, a ver, é que todas as cousas son políticamente incorrectas, pero nun concierto nunha discoteca de Santiago, que é como de Coruña, perdón, que é como un centro comercial, non vou dicir o nombre. A que sea. Sí, pois nada, non nos deixaban subir para arriba porque xa había moita xente pola fora e tal, xa despois do concierto todo isto, e intentamos colarnos polo parking e por diferentes salas, nada, que nos seguiran os seguratas, tal, e foi gracioso porque xusto, tocáramos, enchéramos a sala e tal, despois non nos deixaban subir porque xa era tal. Ostras. Nada, eso igual tampouco é un mes gracioso, pero foi así que se me ocorreu como unha anécdota. E conseguichedes entrar ao final? No, escapamos, que nos seguíamos os seguratas, un caeu pelas escaleiras, baticouse a rodilla, tal, foi... Ninguén do grupo que nos acompañaba. Joder, que putada. E non conseguimos entrar. Esa discoteca chamada Oca, non? Ou así, algo así. Sí. Vale, pois... Complejo de discotecas. Sí. Se non recordo mal, tedes esa canción que sona... Perdí un avión. Entonces, se o avión dos Rapans puidese viaxar no tempo en vez de polo espazo, a que época irías? A época dos irmandiños? A donde irías? A das xuventudes da Fala, eu creo. As xuventudes da Fala? Sí.
Algúnha razón? Non sei, do que estudiei no instituto, como así a época máis gloriosa da nosa literatura, de xente máis guai, tería molado compartir espacio e conversas con esa xente, a verdade. Pois é moi interesante, o sea, creo que da xente que lle preguntei esta pregunta nunca nadie dixo eso. Pois nada, moitas gracias por responder e vémonos o 5 de xullo cos Rapans, xa quen estará por aí. Así que nada. A ver se atopo onde aparcar. Sí, bueno, deixaremos un sitio. Vale, Deixo genial. o meu. Bueno, moitas gracias. Nada, vos.